A temperatura subiu na noite dos xoves no Salón de Plenos da Pobra do Caramiñal. Os veciños enfurecéronse ao coñecer de boca do alcalde que hoxe se ía conceder a licencia para a instalación dun velatorio na Rúa Venecia. Os veciños, que xa contrataron un abogado e recolleron 600 sinaturas, afirman que presentarán recurso de reposición. O alcalde afirmou que non hai motivos legais para negar a licencia á empresa. Tensión no Salón de Plenos de A Pobra do Caramiñal ao trasladar ao alcalde aos veciños que a Xunta do Goberno local tiña previsto aprobar hoxe a licenza para a instalación dun velatorio na Rúa Venecia. Os veciños e veciñas que asistiron á reunión co equipo de goberno non agocharon o seu enfado e mesmo acusaron os membros do goberno local de non mirar o suficiente polos veciños. O alcalde explicoulles que non podía atrasar máis a concesión da licencia, dado que podía incorrer en prevaricación, xa que, segundo afirmou, unha lei aprobada polo Partido Popular permite a velatorios e tanatorios estar ubicados entre vivendas. Todos os secretarios que pasaron por aquí igual, e, polo tanto, non nos queda máis remedio que mañán, xunta de goberno, a 1 da tarde, vamos a dar a licencia ao proxecto de velatorio. Temos a amenaza xa continua de denuncia, porque xa nos pasamos do tempo en que se debe de contestar e non vamos a vivir con esta espada de Damocles encima da cabeza durante máis tempo. A voceira da plataforma veciñal apuntou de que a empresa pediu a patente para un tanatorio e non para un velatorio. O rexedor afirmou que a lei permite a súa ubicación na Rúa Venecia, tanto para un como para outro. Nos entendemos que se está intentando colar un tanatorio cando se está solicitando un velatorio. E isto o intentamos demostrar mediante a presentación dun escrito que non recordo a fecha, non sei se do 24, 25, Ricardo, por aí o terás, sabes, ou sea, decir, en que na fecha 8 de agosto de 2016 se presentou unha solicitud para tanatorio en patentes e marcas en Madrid. Berta criticou que no expediente soio se recolla o informe da policía local, e que lle sorprende que nel conste que a situación do edificio do velatorio non vai a complicar o tráfico se a entrada do coche mortuario se fai pola Rúa Venecia, informe que, segundo asegurou, é contrario ao do aparellador. Nun expediente en que 600 veciños presentaron firmas en contra dele. E isto que se traballou, un expediente administrativo. Dime que informe máis había que pedir, Berta, por favor. Pois mira, eu creo que había que pedir primeiro a Consellería de Sanidade. Creo que hai consellería, eu entendo que yo había que pedir a Consellería de Sanidade e máxime cando no último escrito que presentamos, o cual conozco de memoria, o sea, decir, vale, pues, si eu os conozco, o sea, dixemos que se intenta colar un tanatorio. E se intenta colar un tanatorio... O tanatorio, Berta, é perfectamente legal, igual que o velatorio. E o sabes perfectamente. De manipular. No, o sabes perfectamente a lei trata exactamente igual a un velatorio e a un tanatorio. O alcalde apuntou que a instalación dun velatorio é legal e o alboroto armouse no Salón Noble ao sentirse os veciños defraudados. Aquí hai unha lei autonómica feita polo Partido Popular que permite que os tanatorios e os velatorios estén en zona residencial. Hai unha lei autonómica que é que rixe donde se poden colocar os tanatorios e os velatorios que os trata igual, non precisan informe de sanidade ni precisan nada, o que diferencian é o crematorio. E esa lei permite que tanto os velatorios como os tanatorios se fagan en zonas residenciais. O único que piden é que a edificación non teña vivendas encima. E vostedes pretenden que eu vaya por encima da lei autonómica e aprobe e denegue unha licencia. Eu eso non o podo facer, porque se chama prevaricación. Entendidos? Estado de Ribeira ten un aparcadero. Estado de Boiro ten un aparcadero. Este non ten nada, señor. A ver, hombre, que te dá? Dice que non... Dice que non se parte, non interrumpe. Que non interrumpe a calle. Ten 14 prazos. Os veciños aseguran que lles puseron a trancos para facerse cunha copia do expediente, o que o rexedor apuntou que hai que cumplir a lei e o expediente, incluindo o proxecto do arquitecto, precisa pedirlle o permiso para acceder a el. Para que nos deran, escoitade todos, para que nos deran a copia do expediente, viñamos aquí. Sí. Más de 20 veces, claro. Aquí está Berta, María Ángeles, y aquí estoy un servidor. Juan Vázquez Maneiro. Mariándonos todos. Mañana pasado, díselos a secretario.
Esta terceira reunión entre goberno e veciños rematou como Rosario da Aurora. Pancarta en man, os veciños e veciñas da Rúa Venecia saíron protestando do Salón de Plenos. Os veciños recibiron hoxe un escrito da Consellería de Sanidade que xa pediran días atrás, no cal, segundo aseguran, a Consellería manifesta non ter constancia en control de riscos do inicio da actividade correspondente á empresa que vai instalar o velatorio, escrito que presentaron hoxe no rexistro do Concello. En canto teñan coñecemento de que a licencia municipal foi concedida, presentarán un recurso de reposición e estudarán en asamblea as demais medidas que van tomar.